Era máis. En mi casa era un delirio de subnormalidad. Todo el mundo era subnormal, menos yo. Yo era el pequeño. Yo era subnormal profundo. Y ahí estuve yo, Manuel, llevándoselo todo a Andorra en un puto helicóptero de tráfico. Ahí. Y así me lo agradezco. Sí, así. Así. Y el Goya es para Luis Zaera por Asbestas. Y lo quieren ya. Piensa algo, aprieta más. O acabas como Yello, o acabas preso. Nelson va a ser papá. Tienes un arma apuntando a tu frente. Si mientes, estás muerto. Quiero el puesto de Yello. Para la investigación, hazla desaparecer y serás mi hombre en entrevías. Es un suicidio, Ezequiel. Te estás metiendo en la boca del lobo. Tú misma. Pero que no se te caiga, ¿eh? ¿Qué sientes? Pues está guapísimo esto. Se voltaron las tornas. Pesa. Pesa de cojones, tío. Oye, eres el actor, de pronto, como antagonista más amado, querido de España. Pues te lo agradezco mucho, tus bonitas palabras. Pinchón, está mala madre. Abajo en el Gonomato, con el Tachuela y el Apache. Contrólame las 200 son de gente, ni sala ni Dios, ¿Tú sabías que los franceses, en los tiempos de antes, vinieron a conquistar? Vinieron a conquistarnos porque pensaban que éramos unos tarados de mierda. El propio Napoleón le dijo. Son unos tarados de merda. Tarados de merda. ¿Lo seguís pensando, francés? Muchísimas gracias. Muchas gracias. Quero que berredes todos xuntos e todas xuntas. ¡Viva a filosofía! Livia Maiseo, arrancamos xuntos nun grupo de teatro de aficionado que se chamaba Ditea en Santiago de Compostela. Se chamaba Difusión del Teatro de Aficionados, Ditea, e aí arrancamos a coincidir, fixemos teatro, ela xa apuntaba que quería facer filosofía, eu xa apuntaba que quería pintar a mona, non sei, unha gran amizade. E agora pinta a mona, gana un mogollón de cartos, eu pinto a mona, pero non gana un mogollón de cartos. Bueno, que sí. Non sei, el azar. ¿Y esa fue la única relación que tuviste? La única relación. Ella nunca me quiso. Era muy poca cosa para ella. Claro, porque Lidia quería, claro, Lidia, aunque quede un home, pois é o intelecto, non que este físico maravilloso. Que son. E de min que bichedes nada. Mariña. Asbestas. É a prima de Dani de la Torre. Ah, el desconocido, sí, traballei no desconocido, la prima de Dani de la Torre, claro, eso é un texto. Pero de min que máis bichedes? Entrevías, bueno, entón sí. Entrevías en Telecinco. Hai Asbestas, moi ben. O meu traballo, como decía Livia, a vosa profesión, pois, o meu oficio, non eu que sei, é un oficio, pois, como outro, non sei, oficio artístico, pois, carteiro, pois, escultor, pois, pintor, e ben, pois, tiramos por aquí, polas artes escénicas, eu considero que o meu traballo, pois, se fundamenta en entreter a xente, non é o que intentamos que a xente, pois, este hora e media entretida e pouco máis, supoño que son traballos vocacionais, non? Onde non sei, a min, eu empecé nesto porque miña irmá, Ángeles, levoume ao teatro e quedei tan impresionado de ver unha obra de teatro. Vichedes algunha obra de teatro? Sí. En directo, que tal a sensación? Bien, moi ben. Pois eu que, mira, eu quedei papo, entón decidín ser actor, home, hai un lote de anos desto, pois eu que sei, no 82, non, en 1982, fun a ver aquela obra de teatro, e arranquei así, e non sei, eso, se tivera que falar do meu traballo, pois eso, entreter,
alegrar ou entristecer os corazóns da xente, non? Ás veces pois queres rir, ás veces queres chorar, que é o noso traballo, pero si tes tempadas en que ganas un lote de cartos. Pero é decir, xente que chega tarde. En la resistencia no respondiste a la pregunta. ¿De cuánto ganas? Claro, nunca me fixeron esa pregunta da resistencia. Non, seguro, si, non sei por qué. Eu estive 3 veces na resistencia, despois volvo ao tema da pasta. A ver, a resistencia vas, ti por contrato tes que promocionar o traballo que faz. Entón, eso inclúe, pois, ir á resistencia, ir al hormiguero. Entón, aleatoriamente, se o me pregunta cando foi a última vez que tiveche sexo e canto ganas. A min non me tocou esa pregunta, non creo que se edite ese programa. Hai programas que editan, que cortan, e despois, volvendo ao tema dos cartos, ganas cartos, pero tamén unha profesión moi cruel, porque só vivimos ben desto o 6% dos homes e o 2% das mulleres. Entón, como todo o mundo de homes, os protagonistas son homes, os directores son homes, os productores son homes. É complicado, agora empeza pois a haber mulleres directoras, Alcarraz, que levou o Oso de Berlín, empeza a haber un pequeno cambio, pero tamén unha profesión moi, bueno, como se definiría, moi machista, moi... A idea é que isto das desigualdades, que eso que ganan distinto, que as mulleres ganen menos, que non é certo. Sí, pero eu creo que, bueno, isto é unha opinión particular prácticamente en todas as profesións, non sei cantas directoras de banco hai aparte de Emilia Botín, ou como se chame, e despois o home na ficción, pois non sei, os héroes de Marvel son homes, as diferencias de cartos do que cobramos os homes e que cobramos as mulleres tamén son un feito. Home, a miña opinión particular é que é un mundo de homes, non sei, claro, cada un pode opinar o que... Home, hai unha tendencia ao cambio tamén, e chegou a verdade, non? Que eu que sei, pois que agora, pois, hai un lote de directoras. Eu, mira, os meus 58 anos vou rodar por primeira vez cunha directora aí na Coruña, unha curtametraxe. Nunca na miña vida rodei eu cunha directora. Pois falábamos desto, que decía que as leis que está apoiando este feminismo está generando unha contraofensiva, dicir, peor. E estades de acordo con eso? Sentidevos atacados? Ás veces sí. Que notas, non? Que noto que, perdóname, o sea, que sabes que ganan menos, que hai menos mulleres, que... Sí, home, ostras, sí, home, eu que sei, mira, a mí un produtor, unha vez un produtor díxome, mira, eu tiña unha parella en Vivir sin permiso, que foi unha serie de éxito, e a parella que tiña eu na ficción tiña os mesmos anos que a mí. Entón que esa serie foi un éxito, e tivo unha segunda tempada. Entón, evidentemente, mirad a palabra que estou dicindo, evidentemente, cercenaronlle a cabeza a esta actriz porque era da mesma edade que a miña, e puxeron a unha muller máis nova, porque, como me dixo un produtor, los hombres maduráis, las mujeres envejecen. Entón, liquidárona. En a segunda tempada, pois xa puxeron unha muller máis bonita, porque como vai salir un tipo de 58 anos nunha serie que vai ben con unha muller de 58 anos? Anxo, que decías? Que eres un entendido de cine. E que cine che gusta? De todo, maravilla. Claro, mira, eu que sempre fago de malo, das miñas películas preferidas son as de amor. E unha das miñas preferidas é París, Texas. Cal é das túas películas preferidas? La N, una francesa. N. Me decía, un principio de curso me decía que quería ser famoso. Un aplauso para vos. ¿Cal foi o teu primeiro papel como profesional?
Pois como profesional petróleo, eso, o primeiro que fixen para a Televisión de Galicia foi unha serie que se chamaba Mareas Vivas, home, que aquelo non é que fora un éxito, foi un fenómeno social, por eso a mí me siguen chamando petróleo, que era o que che chamaba a atención a ti, ou igual que a xente maior, pois me chama Anselmo, porque eu era o carteiro de Luar, no programa Luar, e me chamaba Anselmo. O meu primeiro traballo foi eso, Mareas Vivas, o meu primeiro traballo grande. Antes, o meu primeiro traballo na televisión foi Luar, o carteiro de Luar. Eso foi, entrei no ano 1992 en Luar. Sí. Eu tive sorte, eu que sei, un traballo, eu son conservador nesto, é como, eu son como que nos aprendiu a Lidia e máis a min Agustín Magán, que era un señor maior que creía no teatro de aficionado, non creía no teatro profesional porque pasabas moita fame, só traballan o 5%, entón, non sei, non son a persoa indicada para decirvos animádevos a isto. Agora, o que si vos animo que vos animedes o que eu que sei. Pois Lidia sempre quiso facer filosofía, non sei, que tirades por donde os chame o corazón, hai que guiarse polo corazón. Sí, pero tamén me gustaría, pode ser que lles fales un pouco que hai detrás deste mundo de éxito, non? Que dicir, que te pones así, te chega o éxito, o que hai? Empezaches a traballar moi novo. Vamos a ver, eu tive aquilo que vos apuntaba, non? Esta profesión, digamos que te rachas boas e despois pois te rachas malas. Eu digamos que triunfei como a Coca-Cola con Mareas Vivas. Con Mareas Vivas era no ano 92, eu tiña 25 anos. Entón, home, pois, xestionas o éxito, eu que sei, alocadamente, non? Como que pensas que eres máis alto, que eres máis guapo, que respiras o doble, que eres mellor actor que ninguén. Despois, pois veo unha racha de o ego, o malo de, mira, eu teño unha creencia, digamos, dice na miña profesión o terrible é o ego, non? Eu que sei, estas cousas egocéntricas dos actores, dos artistas, pois necesito que me pinten o camerino de vermello, todas estas trapalladas que escoitaríades por aí, bendito isto. O problema do éxito é o ego. O ego, temos a creencia de que o demo, anda o demo por aí, o demo somos nós, entón depende de ti como xestiones o éxito. Todos somos iguales, tamén se pode decir, moi ben, todos somos diferentes, pero todos somos iguales. Entonces, volvendo ao tema, eu, cando triunfei como a Coca-Cola, aos 25 anos aquí en Galicia, creo que non xestionei ben o meu éxito, porque empoleireime, eu botaba por fora. Despois, como tiven sorte na vida, porque eu cando tiña os vosos anos, só había dúas canles de televisión, a primeira e a segunda. Despois, cando tive 25, 26 anos, veu Antena 3 e Telecinco. Despois, cando tiña 50 anos, viron as plataformas. Que quero decir con isto? Que eu cada vez tiña máis traballo. O vos é ao revés. Vos, o mundo que vos ven a vos é máis complicado, ven a robótica, ven, non sei, eu que sei, está todo informatizado, sobra xente, é outra dinámica. Entón, son un privilexiado, na primeira etapa, digamos, que non levei moi ben o éxito, agora que as plataformas, os meus 50 anos, pois, home, xa tens a cabeza millor amueblada, xa vas encabilando millor. Eu levo desde 2008 con un monólogo, entón eu empezaba en bar e
en bares, en sas piquirrichiñas, non gañabas un duro. Claro, hai que darlle duro, hai que madrugar, hai que... Eu non me formei, non fun a escola de interpretación, pero sí, home, pero eso en todo. Pois ti que vas a querer ser médico vas a ter que darlle moi duro, haberá unha competitividade atroz, estará todo automatizado, eu que sei, claro, hai que tirar pa diante, esa é a nosa responsabilidade. Bueno, non sei, mira, eu teño tido esta conversación con Lidia non está de acordo. A min educaronme naquela historia de que o traballo dignifica, que o traballo... Miña nai, a min educaronme no traballo, a min, miña nai non me decía, dille a túa moza que veña a comer con nós. Miña nai só me preguntaba polo traballo, o traballo. Eu teño tido conversacións con Lidia, pois Lidia pensa que hai que plantexar a vida de outra maneira. Todos debedes de atopar o vosso camiño. Eu me vinlle moi duro, madruguei. Si, é unha profesión artística. As profesións artísticas teñen o demo de porque a ti gustache un cuadro e a ti gustache outro, que non hai maneira de... Non hai maneira de saber que película vai ter éxito, de que texto teatral vai ter éxito. Non hai maneira de saber por que... Bueno, si hai maneira de saber por que Shakespeare leva 500 anos. Bueno, é complicado saber como funciona este negocio meu, non? Pero que faz durante o día, cando te levantas? Bueno, eu madrugo moito, mira, eu deitome cedo, madrugo moitísimo, fago deporte todos os días porque son moi presumido, e no noso traballo hai que ter fondo, porque físicamente é un traballo duro. Eu acabo de rodar agora unha película no sur, en Algeciras, era un barco a noite, con chuvia artificial, a chuvia artificial esta que poñen pois unhas mangueiras gigantescas, esa chuvia ven dun depósito de auga que xeralmente está moi fría, tes que ter unha condición física porque mollaste unha vez, estás no barco, o barco ten un balance, sopla o vento, tes que abrigar, poñeche unha manta térmica, despois tes que volver a... Eu teño 58 anos, como non esteas ben físicamente, eu que sei, tes que repetir un texto todos os días, hoxe actúas en Sevilla, mañá en Vigo, día seguinte en Segovia, son un lote de horas. O éxito o éxito. O éxito me parece unha palabra moi ambiciosa, hombre, que se cumplan as túas expectativas. Eu quería chegar a un sitio, eu son dos que creo que o traballo dignifica, é unha tolemia, entón son moi yonqui do traballo. Claro, cada un tedes que buscar o vosso camiño, pero si, eu doulle duro, teño unha vida moi ordenada, non detesto as redes, detesto todo eso, son analóxico, xa non vivo no voso mundo. ¿Quién é a persona máis famosa con a que trabajas? Non sei. Pois traballei con Viggo Mortensen, traballei con Javier Bardem, supoño que son dos máis famosos. Bueno, Luis Tosar, Lola Dueñas, Candela Peña... Moitas veces nesta época asocian, creo que dixo algún rapaz, pois eu quero ser famoso ou ter cartos e non importa como. Ti crees que a fama ou os cartos dan a felicidade de forma automática, por exemplo? A mí gustame moito vivir no anonimato, non? De poder ir pola rúa que ninguén me coñeza. Como xestiona, por exemplo, esa fama? Ter cartos directamente conleva a ver, o tema non é tan fácil. Claro, o tema da popularidade, o que chamades vos isto, pois ser famoso, é que home, hai niveles. Eu que sei, eu tiño unha popularidade, unha fama que é moi levadeira. Agora, pois mira, volvendo por exemplo, pois a Natalie Portman, cando ceamos con Natalie Portman en Madrid,
que é unha actriz israelita, pois esa mullería con unha seguridade que iso implica que tens que viaxar con unha persoa que a túa seguridade, que non sei, hai niveles de fama que son incómodos, é dicir, si vas son a vos, pois Miguel Ángel Silvestre ou Javier Bardem mesmo, cando van Penélope e el, pois é complicadísimo. Non sei se a fama leva ao carto, creo que o esforzo, o traballo levan ao carto, é dicir, podes... Esta é unha profesión efímera, é dicir, ti chegas ao teatro, moi ben, tes esa gloria que che aplauden, non sei, unha película está tapada por outra, unha serie por outra, non sei, é efímero este traballo, non é... non sei, non relaciono... Un pelotazo pode telo calquera, non? A felicidade, é o que te preguntaba a Bruno. É que a felicidade, claro que non me atrevo a esa resposta así. Claro, depende do que queirades vos, é que eu non sei para... Mira, o que me dá felicidade, pois agora que estou como monólogo, cando vexo o teatro cheo e hai esas risas, eses silencios, eso que me produce a mi felicidade, home, que sí, estou indo a un teatro en Barcelona, pois que entran 1170 persoas, despois, home, pois sí, chegache un cheque ao banco que é unha barbaridade, pero... Pero lo haría sin cobrar? Sí, faría, home, non sempre, pero faría sin cobrar. É dicir, pois eu que sei, estou facendo isto que estou facendo, estás facendo sen cobrar, eu que sei, falamos todos, nos coñecemos, eu aprendo de vos, vos aprendedes de min, eres unha personaxe pública tamén, teste que dar a xente gratuitamente, non pode ser. Recoñezo que eu, cando tiña 16, 17 anos, que non tiña un can, son de familia numerosa, miña nai non me acordo que me daba, pois me daría, cantos nos daría, non me acordo cantos nos daba, e home pensaba, claro, non había nin euro, pensaba no carto, claro, volvendo ao tema, non me gusta sentenciar, é dicir, non sei, cada un ten que topar o seu camiño, pois queredes ser famosos, pois non sei, é un momento, é dicir, nunca, vamos a darlle a volta ao argumento, é dicir, queredes cartos, queredes ser famosos, nunca vai haber un momento audiovisual como agora. Lidia máis eu, pois nacemos na primeira e segunda cadena, non tardaba media hora en encender a tele, había que sintonizar a tele, non, agora pois hai creade, o sea, ser, por exemplo, mira, hai un tipo de actor, os actores que están formados agora, que son actores creadores. Eu non son un actor creador, eu dependo que me chame Lidia, que me chames ti, non xenero nada. Entón, pois, xerade os vosos contidos, creade unha páxina, é dicir, agora hai 1000 oportunidades audiovisuales para ser famoso e para rentabilizalas. É dicir, pero claro, iso implica traballar, xuntarse, pois non sei, queredes revolucionar as cellas, pois faced unha cousa para revolucionar, non sei, é un momento idóneo, nunca houve un momento audiovisual como agora, cantas canles hai? Os seus influencers nas redes sociais o que asocian é fama e cartos a felicidade. E eu digo eu, por exemplo, eu son enseñeiro, traballaba antes de enseñeiro, gañaba moito máis cartos, agora que son profe, gaño menos, pero estou moito máis feliz. Moito máis feliz. Entón, que non hai unha relación proporcional, que fan o que les guste, o que les enche por dentro, pero non ten que ser necesariamente gañar cartos ou ser famoso porque sí. Claro, son analfabeto digital, non me interesa, estou noutra dinámica, ainda leo un papel É analóxico por completo, non sabe nin coller, nin comprar un billete de avión
No, porque tiene unha representancia que me fai eso. Pero como ves agora o mundo da inteligencia artificial que é capaz de facer un guión en 0, lle das o botón e sai un guión? Claro, mira, meu pai decía, cando naceu meu pai non había luz, non había radio, entón eu que sei, é inevitable, é dicir, o que vai vir, o caso é como xestionemos, é un feito que en 10 anos a mí me poderán replicar en imaxe e son que non notaremos a diferencia. Digo eu que haberá unha legislación ¿Y tú dirías que es estresante ser así conocido, tener que tratar los medios? Home, se chegades a ser famosos é que os vai parar a xente no aeroporto, vai haber unha persoa e vai quedar así. Claro, a fama é que entras nese círculo, pero forma parte do traballo, quero che decir. Si é estresante, pois evidentemente, a mí me estresan as redes, a ese home estresáballe o mundo da enxeñería, a min estrésame as redes e pido os libros a Lidia, e sigo no meu papel, a min outro ponme nervioso, entón, non, a min vame para o 99,9% da xente é maravillosa e querenche un traballo que che queren ben, ti alegralle o corazón a xente e eres moi querido, unha profesión onde todo é moi agradable, o meu entender. Pois nada, moitas gracias a todos vos.